boas tardes a todos e a todas. Bueno, como xa sabedes, rematamos o curso 2025-2026 e, como sempre, pues, facemos este pequeno festival para que todos os que estiveron aprendendo algún instrumento ou a bailar, pues, podan mostrar o que aprenderon durante o curso. Decir que nos falta un pouco o que é a sesión de gaitas, porque o profe e a súa parella María, que tamén é gaiteira, están hoxe casi de parto, está a cousa así entre hoxe e mañá, entón están en Ourense e non podían asistir. Entón o tema de gaita pues, quedou un pouquinho así ao lado hoxe, só é unha representación pequena e nada máis. E o resto pues, xa pandereteiras, baile, etc. Adultos, nenos e todo eso. Decimos que ao rematar temos aquí unhas mesas e vamos a ter uns pinchos para que todos os que fan o esforzo aquí de tocar e bailar poidan tomar un refresco e un pincho e despois, pues nada, xa hasta que teremos o próximo curso. Espero que o pasedes ben e hasta outro rato.
a mí me gusta mucho. Pero hijo, por ejemplo, pero la garrucha es aburrido, es el baile más aburrido que a mí no me gusta la horta. Porque además es súper lenta. Yo de hecho, si voy por ahí, garrucha no la bailo. Estamos ao festival de fin de curso. Recordos a todos os que participastes que temos aí uns pinchos e uns refrescos, vale? Todo mundo pode ir a tomar un refresco e un pincho. Corte.